Hola errantes, benvidos, gracias por estar aí. Hoxe, pois é a continuación do vídeo do outro día, xa que outro día, pois indo hacia o castelo de San Martiño da Pena da Raíña, pois equivoqueime de estrada e fun a parar a outro sitio, que este sitio é o Castelo de Furna, que é arriba tamén na montaña, donde tamén hai unhas rocas impresionantes. A estrada é un poquinho sinuosa, empedrada e demais, pero bueno, se a Anduriña pode cos seus 9,5 centímetros de altura ao chan, pois vos en cualquier vehículo tamén podedes chegar. E logo tamén un mosteiro, o mosteiro de San Fins, que están reformando e demais, e bueno, falarei de todo sobre o sitio e miraredes comigo o lugar no vídeo. Esperando que vos guste, intro e o lío. No vídeo anterior xa mirastes que fui pola Nacional 13 por Portugal, logo collín a M511, a M509, despois outra comarcal, a M1050, que foi a máis complicada e a que é un pouquiño duriña ata chegar ao Castelo da Furna. E aquí foi onde collín hacia o lado dereito, seguindo a Nacional 13, collo a M511, que entrou na parroquia da Gandra, para logo continuar, chegar hasta a parroquia de Tallao, que pertenece ao municipio de Valença do Miño. Aquí detéñome nesta igrexa, é onde termina a comarcal M511 para empezar a M509. E para preguntar tamén por onde se iba o castelo de San Martiño da Pena da Raíña, pero me dicen que hai outro castelo que se chama o Castelo da Furna, máis un mosteiro, entón pois declínome por ir a explorar eses dous lugares. E observo que hai nunha placa que dice que o nome desta parroquia foi declarado polos lectores dun periódico un dos máis lindos nomes das terras entre o Douro e o Río Miño no ano 1951. E eu continuo pola M509 ata o mosteiro de San Fins. E situado a pouco máis de 10 km de Valença do Miño, ou menos de 15 km do municipio de Tui, en Galicia, está este mosteiro de San Fins, que está inmerso no paraje natural. Escondido entre árbores, ten unha igrexa románica, edificacións que loitan contra o paso dos séculos, ruínas tapizadas en musgo. Estímase que foi un mosteiro benedictino só de homes, no século VII. De feito, parece ser que no século XIV era a institución monástica máis rica que o Obispado de Tui tiña no territorio portugués. E agora está declarado Monumento Nacional. E está en reparación e restauración.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. E agora subo unha pequena capela que está moi cerca do mosteiro, que hai unhas moi boas vistas tamén. E agora, pois nada, a Anduriña e eu vamos hacia o Castelo da Furna. Por aquí subindo a sensación que tiña era de que estaba indo por un deserto de rocas terra. Chegamos ata arriba, e neste deserto de toxo, algunha xiasta e un pequeno pino, tamén se encontra paz. Hai unha cacela que está pechada, pero se vos fijades, pódese pasar por un lugar que non é moi accesible. Dentro, outra locura de pedras inmensas. Nesta podedes observar que está aquí ao lado que está saindo agua, bueno, había que probala. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today. O Castelo da Furna é unha formación rocosa composta por un montón de rocas de extrañas formas, penso que pola erosión, amontonadas algunhas en riba de outras, e a verdad é que é un apacible lugar con esta fonte que a verdad é cojonuda auga. Situado a 622 metros de altitud e ofrece unhas magníficas vistas ao Val do Miño e as serranías que se estenden hasta España, ao outro lado do río Miño. E eu saio hacia o Castelo de San Martiño da Pena da Raíña, que é o vídeo que puxen a semana pasada. Agora quero que tamén observendes a situación de costa abaixo, porque non é o mismo miralo dende unha perspectiva que dende outra, a montaña. Bueno, aproveito tamén para xa despedirme, polo que ata a próxima. Saúdos da Anduriña e do Errante.